Son Pablo, membro de Gañamos. Estamos aquí para ensinarvos, non? As famosas sinais que colocou o goberno municipal. Como podes comprobar, son unha sinai normal, non? De chapa, non? E foi colocada de calquera maneira, non? Unha cimentación feita de, pois, dun xeito rápido, non? E podes comprobar, ademais, que esta é unha das sinais que nos costou máis de 600 euros a todas as persoas do concello, non? É unha proba máis de que o goberno municipal e a alcaldesa de Mos pois, está tomándonos continuamente o pelo.